A Policía Nacional investigou o achado de dúas narcolanchas nas praias do Vilar e Espiñeirido, en Ribeira. Trátase de dúas planeadoras que apareceron varadas a primeira hora desta mañá, en ambos os dous areais. Foron uns particulares os que alertaron da súa presenza. A espera de determinar a súa orixe e as circunstancias que rodean o suceso, as embarcacións presentan as mesmas características das que soen empregar para o narcotráfico, coa parte superior neumática e varios motores de gran potencia. Tamén aparecían gran cantidade de bidóns, supostamente empregados para transportar o combustible necesario para facer a travesía. Unha delas tiña ademais un radar. Todo apunta a que foron utilizadas para transportar droga a pasada noite, e unha vez realizada a descarga, os traficantes abandonaron as embarcacións nestes dous puntos, próximos entre sí e de difícil acceso por terra. A policía que custodiaba as dúas embarcacións traballa xa na súa retirada, para o que conta co apoio do Grupo de Emerxencias Municipal.